tres obras que son tres suites distintas, distinto época, distinta tipoloxía de música. Nada, a primeira delas é a primeira suite de Gustav Holst, a segunda, Singapura, suite de Jan van der Rost, e para rematar, dado as datas nas que estamos, a suite navideña de Daniel Sánchez. Nada máis, esperamos que vos guste e disfrutar do concerto.